Primero, agradecer ao Liceo de Noia por deixarnos vir aquí. Hoxe vamos a catar cerveza con comida máis con plus. Bueno, pois nada, hoxe temos unha cata de cervezas como, bueno, xa estes anos, desde que entramos nós, levamos facendo diferentes catas, fixemos de viño blanco, de viños de Rioxa, de Ribera del Duero, repetimos varias veces con outros viños, pero coas mesmas denominacións de orixen, fixemos de vermú, e agora, bueno, pois esta de cervexa, que é unha cervexa de artesán e non son de grandísimas tiradas, pero bueno, esperemos de que sean de sabores intenso e que sean, bueno, pues que a xente lle guste. Vimos hoxe aquí a ensinar a xente de Noia como unha especie de introducción ao que é a cerveza artesana. Vamos a estar con varios tipos de cerveza, desde unha rubia pasando por todos os estilos, tostada hasta negra, e xogar un pouco tamén co que é o maridaxe da cerveza, e saber que a cerveza non é só para tomar como un refresco, senón que tamén se pode adaptar como, por exemplo, un viño. Entón, cada tipo de cerveza ten tamén o seu tipo de comida ou incluso un postre que podes acompañar. Normalmente a xente coñecía a cerveza tradicional, non? O comercial. Despois, como moito, coñecías as belgas ou as alemanas, todos pues, coñecías as de trigo ou senón os estilos belgas, pero es que dentro deso hai un campo enorme, igual que a do viño. Pasa que agora, con todo este boom que está habendo, estáse demostrando, empezando a deixarse ver con catas, con ferias, con todo este tipo de eventos. E, bueno, pues, eu creo que por dicirlo así, non unha nova moda como que queren vender as fábricas novas ou tal, senón que realmente un estilo como pode ser eso, como o viño, como tal, outra parte dentro do gourmet tamén que lle queren meter. Pero realmente o estilo que sempre tivo a cerveza, que ahora en España realmente está dando a coñecer cando se leva 40, 50 anos atrás, en todo o mundo. Aproveitamos estes ciclos que xa se fixeron en outras ocasións de facer de blues, de jazz e tal, pois aproveitamos a cata esta de cervexas, outro día co de viño, para traer música. Outro día houve un grupo de rockabilly, e hoxe pois son uns rapaces que tamén fan unha especie de rock sinfónico así, e estamos contentos a ver se a xente lle gusta.